O vindeiro 23 de xuño, José Luis Villanueva recuperará o seu posto como patrón maior da Confraría de Carril. Unha vez el e o seu equipo tomen posesión, a intención é retomar os proxectos paralizados, como o de mellora do sistema de vixilancia ou a compra de semente para o marisqueo a pé. As inversións que son de futuro e que supón a xunta gestora, pois é imposible, polo menos ilegal, ir máis alá do que lles corresponde, pois me parece que hasta que teñamos feito un balance do que se fixo non nos podemos tampouco non podemos saber, hai que evaluar primeiro. Tralo conflito que provocou o seu cese e a posterior campaña electoral, o presidente dos parquistas non agarda que a que ven sexa unha legislatura tranquila, aínda que tendeu a man aos que foron os seus opositores. Non me espero, porque sería pola miña parte ser pois un pouco pipiolo creer a estas alturas nos Reyes Magos, non? Cando é no, porque no, e non se, e se está, o obxectivo é destruir o sistema, pois lóxicamente non se pode avanzar. Sobre a polémica levantada polo 2% que recibe a agrupación das vendas na lonxa dos seus socios, Villanueva defendeu que se empregan para cuestións relacionadas co funcionamento do ente, que moitas veces benefician a confraría. Pagamos os peritos, abogados, equipos de vigilancia, o noso transporte, coche, demais, co cual a cofradía o aforra. Aparte de eso, con este 2%, tamén colaboramos na vigilancia da cofradía e en outros servicios que lle damos á propia cofradía. O cual penso que é moi boa xestión dos recursos dos propios parquistas. Tras a súa comparecencia, José Luis Villanueva tamén quixo lanzar unha mensaxe á Consellería do Mar, tras criticar que as eleccións do sábado non foron todo democráticas que deberían. A propia Consellería non estuvo moi fina e as cousas non se fixeron cun arreglo á lei como se deberan haber feito. Aceptamos as condicións porque teñamos presa, porque se fixeran e que a cousa fora que a xestora tuvera que votar aí hasta o final da legislatura. Non somos tontos, somos un equipo que sabe pensar por si mesmo.